Benvidas a un novo directo de Balea Vermella. Mergullados desconnosco no coñecemento científico. Comenzamos. Moi ben, pois nada, repetimos de cóctel científico, que xa é sección fixa, non? Pero antes queríamos recordarvos vos tamén o tema do patrocinio de Puntogal, vale? Exacto. Que xa vedes aí abaixo que tiveron a ben, pois, confiar en nós, confiar en que non íamos facer nada así moi ilegal, nin que os comprometa, o que sempre se agradece. E nada, pois decirvos que si tedes pensado en iniciar algún proxecto online, que Puntogal nós pensamos que é a mellor opción e por eso tamén confiamos nos neles, foi mutuo, por varios motivos. En primeiro lugar, porque é unha marca que identifica o teu contido e o teu público, porque é un dominio 100% galego. Ademais, axuda que os buscadores atopen mellor os contidos nas webs e protexe a túa marca diferenciándoa do resto. Ademais, como vedes, Puntogal apoia proxectos que se fan en Galiza e en galego. E, por último, por suposto, é o máis importante que é un dominio galego, que é o noso. A voce. Así que, xa sabedes, se ides iniciar algo, aí tedes o Puntogal. Pois nada, cando ti queiras, Iria, comezamos para Sí, non eu creo que perder podemos máis ir tempo comenzando xa, non? Unha vez solucionados empezamos os a problemas. servir aquí as copas. Sí, sí. Sí, que como bo cóctel, non? Temos que traer un día copas ou algo, non? Aínda que sexan sin Sí, sí, alcohol. sí. Sí, hai que poñerse de Así acordo, como que quizáis para un especial de Nadal ou así, traer que cada que divulgador claro. traia o seu propio cóctel, non? Cóctel saudable, a poder ser. Facemos aquí un botellón científico. Sí, sí, eso estaría guai. Vale, pois o primeiro grolo deste cóctel ímolo dar con Xavi Pérez Couto. Hola, Hola, Xavi. Hola, Xavi. moi Que boas tal? Boa noites. noite. Boa Moi noite. ben. Bueno, xa coñecedes a Xavi, que é matemático e creador da canle Astro Xavi en YouTube, e que ademais o último vídeo de Xavi teño que decir que foi superimpresionante porque entrevistou nada máis e nada menos que a Jocelyn Bell, grande donde a Sasha. Unha pasada, sí, sí. Como foi Sí, esa experiencia, Xavi? Tes que contar aí un pouco bueno, a pois, intrahistoria grabando o vídeo. bueno, Jocelyn Bell estivo aquí na Coruña con motivo do Congreso Estatal de Astronomía, co 24º, que organizou a Agrupación Astronómica IO, a cal pertenzo, e como, bueno, estiven metido aí na organización do Congreso, pois unha das moitas tarefas que tiñabamos era acompañar aos conferenciantes a cear, non? Fun obrigado, evidentemente, Evidentemente. sufrí moitísimo. Bueno, como ela xa se iba ao día seguinte, que pillaba o avión, pois dixen, esta é a miña, ou agora ou nunca. Abordei despois de cear, lle contei un pouco que tiña unha canle de astronomía e así. Bueno, ela unha persoa super encantadora, increíble, maravillosa. Foi un placer falar con ela de todo tipo de temas durante a cea, como, bueno, aceptou, así que nada, xusto media hora antes de que marchase para o aeroporto, pois tiamos aí unha pequena conversa de 6 minutos no hall do hotel. Bueno, despois de estar editando o vídeo da entrevista toda a fin de aínda non mo podía creer, porque dixen, buah, despois desto xa podo pechar a canle, xa non teño nada máis que ofrecer que despois de Claro ter que falado con empezar moi en Jocelyn. alto é o que ten, non? Que despois a ver como montes. Sí, digo, hostia, establecín aquí un listón que, Claro. sabes, falou ela, que eu non fixen nada máis que preguntarlle un par de cousas, o sea que, buah, pois unha experiencia increíble, sí, estivo ben, pagou a pena, sí. Sí, sí, Guai, así que nada, animarvos a todos a que pois pasedes pola canle de Xavi e vexades a entrevista con Jocelyn Bell e todos os contidos que sube, que son moi guais. Sí, xa está Pero aí no chat as ligazóns, tanto a canle de Xavi do YouTube, como podedes seguir nas súas redes, en Twitter, en Insta, e tamén aparecerá cando subamos a YouTube e iVoox na descripción a todas estas redes, así que non vos preocupedes que podedes atopar a Xavi por aquí. Pero se Xavi non nos ven falar de Jocelyn Bell, porque xa está o vídeo na súa canle, para obligarvos a que vos pasedes, senón que ven a explicarnos outra cosa moi interesante que é como planificar unha observación astronómica. Moi interesante. Sí. Así que, cando queiras, Xavi.
Vale, moi ben, pois vou a compartir pantalla porque fixe unha presentación. Despois de que no anterior cóctel todo o mundo fixese presentacións menos eu, pois dixen, bueno, pois ao mellor eu tamén mo debería de currar un pouco máis, non? Entón, E hai que bueno. decir que está moi chula a presentación que preparou Xavi. Bueno, como dicía a Iria, vou falar sobre como planificar unha saída astronómica, como planificar unha observación astronómica, ¿no? Porque ir a observar as estrelas é moi atractivo, ¿no? Pero é certo, sobre todo ca experiencia vas aprendendo unha serie de trucos pois que melloran bastante a calidade da observación e do desfrute, ¿no? E vamos a ver que cousas hai que ter en consideración para, pois, bueno, ter unha observación con éxito. Imos a responder 3 preguntas clave, que son o cando, onde e como. Entón, comezando polo cando é bon momento para observar, a priori en calquer momento, non existen datas clave ao longo do ano onde sexa pois máis bonito ir a observar, vale? Pero sí que hai algo que podemos ter en conta, sobre todo se temos certo tempo de anticipación, de planificación, antes dunha observación. Unha destas cousas é ter en conta a fase lunar. Por que é importante a fase lunar? Porque en contra do que tal vez pareza, as noites de lúa chea, cando a lúa está aí super bonita, super refulxente, son das peores noites para ir observar o ceo nocturno. Isto débese a que precisamente como a lúa está chea, reflicte tanta luz que nos vai a deslumbrar. Entón, tanto se queremos ver as estrelas, vai a ser negativo porque non imos a poder ver ningunha estrela que se atope na contorna e, ademais, en xeral, o brillo natural do ceo vai a aumentar. Ao fin e ao cabo, esta lúa chea vai a actuar como unha especie de fonte de contaminación luminosa, aínda que sexa natural. Entón, o millor é evitala. Tamén, incluso, se queremos ver a propia lúa, pois non é o máis recomendable porque na lúa nos interesa que haxa sombras. Se a lúa está completamente chea, os cráteres non van a ter contraste e non imos a poder ver demasiados detalles na súa superficie. Entón, o millor, unha noite sen lúa ou que a lúa este moi pouco iluminada, vale? En segundo lugar, non está de máis consultar as efemérides astronómicas, é dicir, coñecer a priori que obxetos celestes imos a ter no ceo, tanto constelacións como outro tipo de obxetos. Por exemplo, se a noite que imos a observar vai a pasar a ISS, a Estación Espacial Internacional, e a que hora, se vai a ver algún planeta en oposición que brille moito, se vai haber, por exemplo, activa algunha chuvia de estrelas, aínda que son moi famosas as Perseidas, ¿no? E parece que case son as únicas chuvias de estrelas que hai, o certo é que hai moitísimas. Este mes tivemos, bueno, estamos tendo en auxe as Oriónidas, en novembro veñen as Leónidas a partir do 7, despois as Xemínidas e as Úrsidas. Prácticamente cada mes hai unha chuvia de estrelas. E, de feito, atreveríame a dicir que é imposible sair a observar o ceo nun ceo correctamente, o sea, con pouca contaminación luminosa, ¿no? Suficientemente escuro, e non ver un par de estrelas fugaces, completamente imposible. Para saber cando se dan estas condicións, pois hai planetarios virtuais como Stellarium, que é un software libre gratuito, que nos permite simular moi ben o ceo, ou planisferios online como Heavens Above. Por suposto, unha das cousas máis importantes é coñecer a previsión meteorolóxica. Por moi bo que sexa o ceo ao que vayamos, se está nubrado non imos ver nada. Entón, cada un ten as súas propias fontes, non hai unhas millores que outras, pero eu, evidentemente, vou a recomendar Meteo Galiza porque ten pois, os datos máis precisos para, en concreto, o noso país. Tamén, se nos queremos asegurar, o que podemos é comparar predicións meteorolóxicas de diferentes plataformas, de Meteo Galicia e Meteo Blue, por exemplo, porque sempre hai varios modelos numéricos, entón, se vemos que dous modelos numéricos de dúas páxinas web diferentes nos din que vai estar despexado, pois imos a ir bastante máis seguros a observación. En tanto a onde observar, non vos conto ningunha sorpresa se vos digo que o principal inimigo que imos ter é a contaminación luminosa, vale? E isto, pois, mentres que non se leven a cabo medidas políticas para arranxalo, imos a ter que fuxir dos núcleos urbanos. En función de se vivimos nunha cidade ou digamos, máis no interior, pois non vou a dicir Galicia profunda porque era demasiado tentador, Estaba aí. Oimos a ter máis doado, máis complicado. Vivo na Coruña, entón,
competindo aí case con Vigo en horas que hai que afastarse da cidade para ter un ceo decente, pero bueno, incluso eu, afastándome entre media hora e unha hora, xa teño un ceo bastante xeitoso, ¿no? Para ver cales son os millores sitios, pois está o Light Pollution Map, do que teño falado varias veces, que nos permite ver un mapa de Galiza coas zonas pois máis escuras, digamos, con ceo máis escuro, menos contaminado, pois en bloques máis escuros, non? Evidentemente, pois a zona oriental, ao estar menos densamente poboada, pois é a millor para a observación. Aínda así, me gustaría recalcar que é importante non obsesionarse, non? Porque hai veces que, bueno, pois se vivo na Coruña, pois mira, aquí, medindo co SQM, pois se vou ata Zamora teño un ceo perfecto. Bueno, o mellor vas unha vez ata Zamora, pero non vas ir unha vez ao mes. Entón, hai veces que o mellor lugar de observación non é o menos contaminado, senón o que máis veces poidas ir. O mellor, se te afastas 20 minutos da cidade, pois non tes un ceo perfecto, pero tes un ceo suficiente, por exemplo, para aprender as constelacións principais. Entón, tampouco hai que obsesionarse con isto. Logo, unha vez atopada a área que imos ir observar, é importante ter un horizonte despexado, é dicir, non ter árbores, vale, que nos tapen. Isto desde satélite é complicado velo, hai que estar no lugar, porque, bueno, se temos árbores, pois nos van a topar un bocacho do ceo e imos a ver menos estrelas, evidentemente. Neste senso, pois o máis aconsellable é buscar un lugar elevado, que nos vimos a asegurar de que non imos a ter ese problema. En tanto a preparación, ¿no? Xa horas antes a observación, algo no que eu fago moitísimo fincapé, especialmente cando vou con xente, a roupa. Por qué? Porque non é o mesmo a cidade de noite que o monte de noite. Moitas veces a xente, cando vai sobre todo a primeira observación, eu inclusive, un erro de novatos moi típico, vimos coa mesma roupa coa que baixaríamos pois ao centro a tomar algo, ¿no? Porque como, bueno, se eu a 1 da mañá pois estou con vaqueiros e unha chaqueta e un suadoiro, pois ao monte vou igual. E claro, non ten nada que ver. En primeiro lugar, porque no monte seguramente haxa 10 graus menos. En segundo, porque nas cidades, pola calor dos coches, dos edificios e demais, en xeral a temperatura é maior. Pero, sobre todo, o que máis cambia é que no monte, vendo as estrelas, imos estar totalmente quietos. Imos estar pois nunha cadeira, nunha manta, e non nos imos a mover. Entón, é moi sinxelo que nos colla o frío, especialmente se hai unha mínima brisa, unha bonita observación podese convertir nunha auténtica proeza deportiva. Entón, como o frío entra polos pés, unhas botas, nada de tenis e zapatillas, por favor, uns calcetíns a ser posible térmicos, se non queres facer o gasto, eu o que fago é poñer 2 pares de calcetíns, un enriba do outro, prácticamente como case o mesmo que se vivise nun piso de estudantes de Santiago. Logo, pantalóns, a ser posible tamén de neve ou esquí, pero de novo, eu o truqui que fago é poñerme uns leggings e por riba dos leggings poñerme pois un pantalón normal, impermeable. E a min funcioname perfectamente. Bueno, camiseta térmica de manga longa, a ser posible un forro polar por riba e, evidentemente, abrigo. E un gorriño e uns guantes para completar xa o selo. En resume, ir como unha cebola, vale? Xa haberá tempos de quitarse roupa cando estás no sitio se ves que te sobra. A min, personalmente, nunca me sobrou roupa, pero que nunca vas a poder facer é chegar ao sitio despois de calzarte unha hora en coche, ter frío e dicir que fago? Pois non te vai a quedar máis remedio que voltar para a casa. Entón, sempre, por favor, incluso levar unha mochila aparte con roupa por se acaso. Bebida, importante. Ven sendo un día de vestir dunha persoa normal en Santiago, digamos. Sí. A partir do mes que ven levo iso xa, Como se estudaras na USC en outono. Xa non digo nin en inverno, en outono, máis ou menos. Bueno, por suposto, bebida para hidratarse. Unha idea da hostia, levar un termo con algunha bebida quente, café, por exemplo, para manterte esperto, chocolate, caldo de polo, de berzas, o que máis vos guste, pero algo quente. Comida, un bocata, é moi importante que sexa de tortilla, senón non vale. Evidentemente moi pouco feita. Sen cebola, con cebola, pois o deixo para outro directo.
Froita, que teño que recoñecer que na presentación original non estaba froita, estaba unha tableta de chocolate, pero sabendo que estaba aquí dietista realista, dixe, pois non Claro. vou arriscar a miña integridade física e vou a meter aquí unhas pezas de froita. Nada, pero importante froita tamén ou frutos secos. Eso xa o que máis vos guste. Como se fose un picnic normal. O tema é desfrutar, vale? Non sufrir. E un pouco Claro. nesa liña, pois compre estar cómodos. Se vos cabe no coche unha cadeiriña de praia para estar relaxados, tomándovos aí unha cervexa, ou o meu favorito, unha manta. Sen dúbida me parece a mellor opción porque tumbado boca arriba tes o máximo campo visual posible, no? E sobre todo, que é unha pasada, pois sobre todo en verán, que é a tempada das vías lácteas, da Vía Láctea, estar tumbado iluminando únicamente pola Vía Láctea. O sea, é imposible de describir, tedelo que facer e sentilo. E se tedes por casa, eu sempre recomendo uns prismáticos, porque, bueno, un telescopio ao mellor non tedes, pero que uns prismáticos, aínda que sexan uns así barateiros, regalo de comunión, é unha ferramenta utilísima, porque vos vai a permitir ver moitas máis estrelas, pero sobre todo vos vai a permitir ver obxetos difusos de ceo profundo, como poden ser nebulosas, cúmulos ou incluso algunha galaxia, como a galaxia de Andrómeda, que é moi ampla, pero é moi feble, cuns prismáticos, sobre todo agora en outono, que está moi alta no ceo, moi preta do cénit, a medianoite, podedela merendar cuns prismáticos así sinxelos. Logo, seguridade. Isto, bueno, xa son cousas de sentido común, pero, bueno, hai que ter en conta que ir a un sitio moi pouco iluminado implica ir a un sitio pois onde non vai haber casas nin xente, non? Entón, sempre está ben avisar onde imos, mandar, cando cheguemos ao sitio, mandar a ubicación por WhatsApp. Por suposto, ir acompañados, bueno, isto xa, a min, por exemplo, que nin se me ocorrería ir solo, porque cando pode soar bonito ou romántico, pero cando estás Sí. no monte e comezas a escoitar un raposo, un xabarín, un lobo, bueno, te fas aí unhas películas de mentes criminales que te cagas de medo. Importantísimo, calcular tempos de traxecto, vale? Especialmente o conductor, porque se vos ides 2 horas e tal, o mellor ides pola tarde, facedes tempo, facedes picnic, pero logo hai que volver. E hai que ter moito cuidado con iso porque, hostia, podeste quedar dormido ao volante, así que tédelo en conta. E, bueno, visitas inesperadas, pois, bueno, non hai moito que dicir. Se vedes aí un xabarín, especialmente cas súas crías, pois non lle vaiades a tocar o fuciño, aínda que polo que estiven vendo na televisión e nas redes, últimamente parece que lles gustan máis as cidades que o monte. Pero, bueno. Sí, totalmente. Bueno, xa para rematar, evitar a iluminación directa. Importantísimo, as cousas máis importantes. Non sirve de nada ir a un sitio que con moi pouca contaminación luminosa se cada 10 minutos estamos abrindo o móvil, vale? E vendo WhatsApp. Por qué? Porque a adaptación á escuridade, a verdadeira adaptación á escuridade, que te permite ver obxetos moi febles no ceo, en moita densidade de estrelas, tárdase un pouquiño en acadar, depende de cada persoa, pero como mínimo entre 15 e 20 minutos. Entón, se vos estades acostumando á escuridade 15-20 minutos e de repente vos ou alguén que está ao vosso lado desbloquea o móvil e vos deslumbra ca pantalla, a tomar por saco. Precisaredes outros 15-20 minutos para adaptarvos á escuridade. Así que sempre co brillo ao mínimo e aínda así non sacalo, vale? Levalo encima por se pasa algo, pero, bueno, intentade nada de WhatsApp sin nada. É un momento para ver ao ceo, para mirar para arriba, non para mirar para baixo. Que eso xa o facemos o resto do ano. Bueno, un truco de astrónomo é usar luz vermella porque deslumbra moito menos, entón podes pillar unha linterna ou un frontal, pintarlle aí cun pintalabios ou cun papel deste transparente vermello para que a luz que emita sexa vermella, porque, digamos, como que te fai perder menos esta adaptación á escuridade, vale? Pero, aínda así, a mellor recomendación é non utilizar nada de luz. Recoller o que deixas, por suposto, non deixar o monte como unha esterqueira, porque, ao fin e ao cabo, nós tamén somos intrusos, así que a coidalo. Nada máis, ata aquí a miña presentación, a desfrutar do ceo, que é o máis importante. Moitas gracias. Moi ben, pois moitísimas grazas, Xavi. Non sei, Iria, se queres engadirte algo. Sí, non, nada, estaba pensando que son cousas como basiquísimas, pero que moitas delas seguro que non se nos ocorrían. Eu teño que decir que xa paguei a novatada de ir pouco abrigada algunha vez.
O sea, Sí, unha brigada, Sí. me parece que iba a penso brigada que nos normal, pasou pero a... non iba a brigada suficiente. Sí, eu penso que é moi habitual iso que nos pasou a moita xente, o de confiar que, seguro que con esta cazadora vou ben, No, a non fai min falta levar máis. 3 ou 4 veces me pasou as 3 primeiras veces tiven as 3 primeiras veces frío, nunca metía roupa suficiente, ata que chega un punto que te pos paranoico, vas como un oso e aí xa comezas a quitar roupa, comezas a ir hacia baixo, eso sí que funciona. Moi Moi ben, ben. pois moitísimas grazas, Superinteresante. Xavi, nada, como diría, superinteresante. Vémonos no vindeiro cóctel científico. Seguide aí a Xavi no YouTube, que creo que está preparando tamén un vídeo superchulo para esta semana, así que estade atentes a canle de YouTube de Astro Xavi. E nada, Moitas gracias a vos por convidarme, como sempre. Veña, veña Xavi, boa noite, Loguiño. graciñas. boa noite a vos, chao. Moi ben, pois continuamos entón coa seguinte divulgadora que é a nosa dietista de cabeceira, Sandra Román, a dietista realista. Hola, Hola, Sandra, Hola, Sandra. hola, ¿qué tal? que tal? Como estás? Benvida a este novo cóctel científico. Gracias por invitarme. Ben, penso que hoxe vasnos falar dunha cousa chamada a escala de Bristol, non? Sí, hoxe vou falar de cacotas. Iso que ten aí Sandra agora que está no Merdiña seu de arale. ombreiro, que é unha caquiña de arale, como a gorra chula que leva, que para Porque as quen que caquiñas foron tan cookies como en Arale e non volveron claro, ser tan cookies. que Bueno, cuidado que se seguramente saen rosa, perigo. eu estaba pensando que seguramente hai xente polo chat ou xente que nos está vendo agora que non viu Arale no seu día na televisión, non sei. Eu Moi mal, nestas cousas síntome cancelaos. moi maior xa, pero eran uns debuxos que eu lembro, de feito non sei se lembrades aquel crossover que se fixera entre Arale e Son Goku, na que aparecían episodios. A verdade é que molaba moito. Sí, Come de Eu non aquí, vin vosotros. Arale, ves, claro, é que claro que é moi nove. Está aquí Tibegal tamén recomendando ferventemente. pois Seguro xa que se está. pode conseguir por aí, non? Por YouTube ou Sí, non por... sei, senón hai que animar aí a TVA que Bueno, reemita de claro, Ojalá, novo. di ojalá. Laura que tampouco, é que estamos Tampouco, por Laura. conseguir. Ves? Ai, non tedes infancia, se Xa. máis sexamos en Arale. EGB molaba. Vale, Sandra, pois nada, que é Vale, isto da escala de Bristol, entón? Contanos. vale, vou compartir. Mírase? Sí. Vale, pois imos a falar da importancia das feces. Entón, antes de nada, teño que avisar a xente escrupulosa que, por favor, retírese e logo volva para a seguinte, porque vou falar de cousas moi escatolóxicas. Entón, iso, de que vou falar neses momentiños, cando entra o apretón, e hai que facelo ou sí ou sí. Entón, para empezar, hai que ver de onde veñen, non? Entón, hai que falar un pouco do sistema digestivo, que é o que transforma os alimentos en materiais que as células poden utilizar. Entón, os animais engolemos a comida, sexa plantas, carne ou misturao. A comida pasa polo sistema digestivo, que é un tubo oco que recorre todo o corpo, e logo as moléculas grandes son descompostas en moléculas máis pequenas mediante a acción de enzimas e logo son absorbidas polo corpo. E os órganos que realizan esta tarefa forman iso, todo o sistema digestivo, así a grandes rasgos. O aparato digestivo é un tubo largo que mide entre 7,5 e 10 metros e que vai dende a boca ata o recto. A primeira porción está situado na cabeza e o pescozo e o resto do tubo digestivo, ademais, e demais estruturas asociadas están situadas no tronco. Nos seres humanos a digestión comeza na boca. Isto é super importante, hai que mastigar. Cando mastigamos a comida, iniciamos o proceso digestivo, rompendo en anacos pequenos e ao mesmo tempo as enzimas da saliva empezan a tarefa de descomposición.
Logo, a digestión continúa no estómago e nos intestinos. No estómago, o ácido clorhídrico mata os microorganismos e axuda a producir unha enzima que se chama pepsina, que empeza a descompoñer as proteínas. E no intestino delgado, as enzimas creadas nas paredes do intestino, o fígado e o páncreas realizan a importante tarefa de descompor os macronutrientes. E os produtos desta descomposición son absorbidos a través das paredes do intestino delgado e no intestino groso extraese a auga dos alimentos diseridos antes de que sexa excretado. Isto que podedes ver aquí é todas as partes do sistema digestivo. É importante iso, no principio na boca, esa amalgama que facemos chamase bolo, farinxe, esófago, estómago, aí empeza a chamarse quimo, logo pasa ao intestino delgado, aí cando sai o quilo, e logo intestino groso, e logo, ao final, recto e ano. No intestino groso hai dous tipos de digestión, a mecánica e a digestión química. Aí está un pouco explicado, non? Sobre todo, na digestión mecánica é importante os tipos de movementos, que está o peristaltismo, que é así algo para que imaginedes é como un acordeón, o volvaise movendo e tal. E logo está a digestión química, que aí podedes ver que, por exemplo, as bacterias descompoñen a bilirrubina en estercobilina, que é o que dá estercobilina, que é o que dá cor pardo e o cor, o característico ás Cor, peces. vale. Sí. Moi O quimo, apropiado o nome, non? sí. E o quimo permanece de 3 a 10 horas ata que chega a ser feces. No recto e ano o único que fan é a eliminación das feces. E aquí, iso, estades vendo o dos movementos, non? Que chulo. Esas cousas que vai así por aí. O movimento austral e o peristaltismo. Aquí quixen peor isto porque iso é algo que falo moito cos miñas pacientes, que é superimportante, que é a biomecánica de defecación. Porque os váteres modernos actuais fan que teñamos unha postura que non é natural, digamos. Estamos feitos para facer caquiñas de cuclillas. Entón, eu non recomendo poñerse de pé no váter porque pode romper polo que sexa, pero si poñer unha pequena banqueta ao mellor debaixo dos pés e facer elevar as pernas, e facer un ángulo maior de 45-35 graus. Sería ideal. Isto sería para todas as persoas ou sería para persoas que teñan máis dificultade, como Isto estreñimiento? sería para todo o mundo, sería mundo. ideal. Sí, sería ideal. Sobre todo para previr hemorroides, etcétera. Entón, aquí podedes ver o que pasa cando nos sentamos nun váter normal, non? Que ese músculo estáse como atrofiando. Sí, sí. Entón, recomendo que busquedes este vídeo que podedes poñer unicornio cagar ou algo así, ou o squatty-potty, que é a banqueta que... Mira, di Marisa por aquí de feito que ela ten unha banqueta, creo, así que... Sí, hai sí, unha a ver. persoa que... En calquera bazar destes, atópalo. Este vídeo está moi chulo e tal, entón se o podedes buscar ou se non logo poñerei no eu polo Twitter, está super gracioso. Fala diso, da biomecánica de cando nos sentamos para defecar. E aquí está o título da charla, que é a escala de heces de Bristol, que é a que inventou Hitton e Lewis na Universidade de Bristol, publicaron no 1997, e é a que utilizamos os profesionais da alimentación, os médicos e tal. Eu, sobre todo, a utilizo para a xente que ten síndrome de intestino irritable, para que poidan identificar en que estado está. Entón, xa podedes ver que está dividida en 7 partes, e según como sexan as feces, tipo 1, tipo 2 é máis tirando o estreñimiento, tipo 3, tipo 4 sería o normal, máis ben tipo 4 sería ideal, tipo 5, 6, 7 é que hai diarrea e a cousa non vai ben. Entón, buscando información sobre isto, atopeime cunha figura super
curiosa, que é o Grun of the Stool, que era un posto que tiña unha persoa coa realeza inglesa, empezou con Enrique VII, e o que facía era estar apoiando ese momento de defecación do rei. Entón, o posto requería andar todo o día entre toallas, almofías, elevando a cadeira, porque antes os WCs eran como de quita e pon, e aparte tiñan que estudiar a dieta e os horarios da comida do rei e organizar a senda según a base os hábitos defecatorios. E ademais tiñan que ter unha certa educación porque tiñan que darlle charla ao rei. O sea que se querías medrar ter unha familia importante, pois sempre algún fillo teu que querías que fora deste posto. Claro. Está super gracioso. E aquí tedes o de acordos das veces, que tamén é algo importante, que tampouco hai que estar aí mirando a ver, pero que sí que ás veces pode cambiar. Entón, por exemplo... O pantone escatolóxico. O pantone escatolóxico. Vale, entón, negro normalmente é consecuencia dun sangrado no tracto gastrointestinal superior, ou tamén pode ser que algúns alimentos coloren as feces, tampouco hai que asustarse, non? Verde son ser situacións como diarrea ou alimentos que se moven de maneira moi rápida, entón este color tamén pode deberse a verduras de folla verde, que ao mellor non diserimos de todo, vale? Entón tampouco hai que asustarse, hai que telo en conta, sobre todo se temos unha patoloxía, pero que saibamos que pode cambiar a cor. E aquí vedes na foto, cando comemos millo, ás veces sae coas feces sin diserir. O millo ou outros alimentos como as verduras e tal. Normalmente é por ou mala mastigación ou que temos algún problema de mala absorción ou problemas gastrointestinales, ou simplemente iso, como ten moita celulosa e nós non temos a enzima que fai que diseramos ben a celulosa, o que fai é iso, non a diserimos, entón tal como entra, sai, pero bueno, normalmente coa mastigación isto non soe pasar. Tamén pode pasar con froitos secos, por exemplo. Pode pasar con calquer alimento. Cando non o masticamos ben, ao final, case vai aí. Home, é raro porque iso, o estómago ten o ácido clorhídrico, pero sí, pode pasar. E aquí falo un pouco das ventosidades, para dar aí algúns datos. Unha persoa xa fabrica entre 0,5 e 1,8 litros de gases ao día. Eliminamos entre 12 e 25 gases ao día. 12 gases ao día son 4.380 peidos ao ano. 25 gases ao día son 9.125 peidos ao ano. Eliminamos entre 350.400 e 730.000 gases na nosa vida. Mima, como se entere Ecodiucu de toda esta contaminación... A velocidade media é de 10,9 km/h e, bueno, son inflamables, pero iso xa sabemos porque seguramente algún fixo do Michel. Cousa que non recomendo facer en casa sen... Nunca, dende aquí non recomendamos para nada ese tipo de actividades. E agora aquí quixen poñer un pouco a diferencia entre estrinximento versus diarrea, porque outro día preguntáronme se había o que se considera normal a hora de ir a defecar, non? Entón, falamos de estrinximento, do latín restringere, estreitar, para referirnos á circunstancia na que hai menos de 3 deposicións semanais, con feces escasas, duras e secas. Acordarvos da escala de Bristol a 1 ou a 2, asociada a unha falta de desexo ou necesidade de defecar. E, segundo a definición da OMS, diarrea é a expulsión de 3 ou máis deposicións líquidas con ou sen sangue en 24 horas que adopten a forma do recipiente que as contén, moi gráfico. Episodio diarreico é aquel que cumpre o criterio anterior e remata cando o último día con diarrea é seguido como mínimo 48 horas con deposicións normais.
para que miredes iso, que 3 estreñimientos son 3 e logo diarrea, pois está clarín cando é. E nada, obrigada, felices feces, falar das cositas coas parellas, que iso é que hai confianza, e xa sei que a partir de agora xa non vades ir ao baño igual. Sí, sí, Moitísimas totalmente. gracias, Sandra. Imos ir máis informadas. Eu creo que iso sí, non? Sí, eso sí. Sí, sí. Había xente aí que decía que, por exemplo, o do altiño este para o taburete para subir as pernas, que non o sabía, pois nada. Sempre, aquí xa sabedes que en Balea Vermella sempre aprendemos algo e ademais nestes cócteles moito máis porque temos a xente que controla moitísimo das súas especialidades, entón, pois sempre saímos borraches de coñecemento Sí, deste aparte cóctel. algo super barato, que non se gasta nada e que é moi sinxelo. Mira, comentaba por aquí Lovelace que os creadores da escala de Bristol puxeron o nome da uni á escala por non asinar eles, porque os señores son moi de poñerles o nome ás cousas, ¿no? Pero aquí neste caso non, é escala de Bristol. Claro. Da universidade, sí. Claro. Pois moi ben, Sandra, genial. Moitísimas gracias por vir e por prestarte a este experimento. Gracias a vos, é super divertido. Moi ben, moitas grazas, Sandra. Veña, Boa ata noite. Besitos. Agur. Ben, pois continuamos. Moi ben, pois pasamos ao noso seguinte convidado, que é o noso enxeñeiro técnico agrícola favorito, Óscar Antón. Boa noite, boa tarde a todas e a todes. É un placer, como sempre, estar aquí convosco. Hola, Óscar. Hola, O Óscar. prazer é en todo noso, xa sabes. Moitísimas Bueno, grazas por beizón. aceptar de novo este convite a Balea Vermella, este convite ao cóctel científico. Un placer, como sempre. Ben, pois Óscar hoxe vai nos explicar canto custa un litro de leite. Teño curiosidade eu por esta explicación de Óscar que nos dixo que, ademais, canto custa un litro de leite? Non sei eu por onde nos vai pillar. Efectivamente, canto custa un litro de leite? Todo o mundo podemos algunha vez preguntarnos por que protestan tanto as gandeiras e os gandeiros cando hai conflictos con estas cousas, pero se cadra a pregunta é canto custa, pero non só canto lles custa a eles, sino canto nos custa a todos. A miña proposición de hoxe vai un pouco destinada a contestar a pregunta de canto lles custa a eles producir un litro de leite, pero a miña intención tamén era que nos fixéramos esta pregunta un pouco todos, non? Canto nos custa a nós e canto lles custa a eles e, sobre todo, se estamos pagando correctamente ou se os camiños que se fan para pagar un litro de leite son os adecuados para reflectir de alguna maneira o traballo e o material que emprega esta xente. E non só isto, porque dentro do rural, e outro día xa deixei albiscar un pouco o tema, dentro do rural hai outra funcionalidade que é a funcionalidade de conservación e mesmo de xeración de paisaxe que tamén se lle pode atribuir á xente do rural e que é moi importante que o teñamos en conta porque non só é producir alimentos, que é evidentemente a parte máis importante e a que nos afecta a todos, sino tamén un pouco tamén chegar a xerar eses hábitats nos que moitas veces algúns de nós pois pasamos os nosos momentos de lecer, non? Se cadra, para contestar esta pregunta, o que hai que facer é pensar primeiro onde vemos nosotros o leite, onde vemos cada unha de nós o leite. O normal é facer o camiño inverso. Vimos da distribución cara á industria e cara ao produtor. É o camiño habitual porque, por desgraza, desde hai moito tempo na economía capitalista, a forma de compoñer os prezos dos produtos agrarios e dos alimentarios en xeral adoita ser crear ou poñer o precio arriba e irmos descontando fase por fase hasta que chegamos ao produtor, que é o que se ten que quedar, digamos, co que queda, non? Nos fundamentos da economía capitalista, para que nos fagamos unha idea, a distribución vense quedando aproximadamente co 40% do prezo total, ou a industria entre o 30% e o 40%, e o que queda
pois ven sendo para a produtora ou para o produtor, neste caso do leite, pero de calquera outro produto agrario. O habitual, xa digo, ven sendo isto. Entón, evidentemente, a flexibilidade económica que lle pode quedar ao produtor ou á produtora, neste caso, é moi limitada. Ben, é difícil contestar esa pregunta desde o punto de vista da produtora ou do produtor, porque non todos os produtores e as produtoras son iguais e non todas as persoas que producen o leite o producen da mesma maneira. Mesmo aquí no país, en Galiza, é difícil contestar esta pregunta dunha maneira concreta. O que podemos falar é dunha aproximación. Eu conto con datos que teño polos traballos que teño feito pola miña conta e tamén quero agradecer tamén desde aquí a colaboración que compañeiras e compañeiros, mesmo gandeiros e gandeiras, me teñen achegado para un pouco actualizar e poder suministrarvos eu aquí estes datos. Depende moito. A resposta correcta ou a resposta concreta debería ser depende. A pesar de quedarmos moi galegos, queda moi galegos e moi galegas queda ben aquí, porque todo depende de como se produza, de como falemos da produción. Podemos falar desde un punto de vista dunha produción moito máis sostida no territorio propio, no entorno próximo, ou se o facemos moi dependente de insumos, de aportacións externas. Entroncando un pouco co que comentaba o outro día, teño que dicir que debido ao un pouco caos que está habendo co tema da superficie, a falta dela e a mala disponibilidade dela que hai nas explotacións agrarias do país, un dos grandes problemas que estamos tendo é que a maioría das explotacións agrogandeiras teñen problemas de disponibilidade de superficie. Teñen menos superficie da que necesitarían para poder producir, digamos, dunha maneira un pouquiño máis sustentable e, sobre todo, un pouquiño máis barata. Hai que dicir que o gran ítem que fai subir ou que fai incrementar o custo do prezo do leite, polo tanto, é a alimentación. O leite produceno as vacas alimentanse, son ruminantes, alimentanse de produtos vexetais, de fibra vexetal, proteína vexetal fundamentalmente. Temos que dicir que entre o 20 e o 30% do que comen é o que finalmente vai ao leite. Comen unha grande cantidade de produtos vexetais cada día, pero a cantidade de leite que producen tamén é moi elevada. Se o pensamos, unha vaca leiteira normal, das que poida haber en calquera das explotacións agrarias do noso país, adoita a producir entre 30 e 35 litros de leite diarios e estes litros de leite que produce son froito de unha alimentación determinada e, sobre todo, son froito tamén de que o animal teña un parto. As vacas non producen leite se non paren. Se non pasan polo parto, non xeran leite. Neste caso, é un mamífero e, polo tanto, e aproveitando que temos un médico na sala, unha médica na sala, pois confirmarame que efectivamente é unha secreción que se produce debido á maternidade, neste caso. Ben, unha das cuestións que temos que ter en conta, polo tanto, é que ten que haber un parto. O período posparto é o período no que se produce a lactación e, polo tanto, temos que pensar que ven aproximadamente producíndose durante uns 300 a 305 días, que é o que adoita durar unha lactación, no que inténtase que a produción vaya máis ou menos constante. Xa digo, o fundamental durante ese período é alimentar os animais, alimentanse fundamentalmente de fibras vexetais, almidón e proteína, é o que lles adoita suministrar, e supón máis ou menos a ración base. Para centrarnos un pouco, para producir un litro de leite necesitamos, polo tanto, alimentación e auga. Que pasa? Que estes animais teñen o costume de necesitar outros conceptos, como poden ser unha estabulación, unha sá de muxir,
necesitan un lugar onde poidan alimentarse ou onde poidan encontrar alimento, necesitan o gandeiro que coida desa superficie onde se produce o alimento necesita maquinaria, o aloxamento gandeiro, polo tanto, é un concepto que hai que imputalo económicamente ao rendemento que se saca da explotación e, polo tanto, necesitamos botar a conta sobre todos ese tipo de conceptos que entran na explotación. Polo tanto, cando falamos de produción dun litro de leite, temos que botar a conta do que costa alimentar o animal, pero tamén do que hai que sacar a maiores para soster do conxunto da explotación. E, ademais, temos que ter en conta, dentro do que é a produción, que hai que reservar un anaquiño para os animais de renovación, dado que unha vaca leiteira ven vivindo aproximadamente entre 5 e 9 anos. E aquí hai discusión. Hai xente que di que unha vaca leiteira bote 5 anos nunha granxa é unha atrocidade, e hai xente que di que unha vaca que ten 9 anos que sigue producindo leite é unha pérdida de diñeiro, porque en realidade unha vaca con tantos anos, según a alimentación que leve, según a sanidade xenética que teña, pois vai a ter máis problemas sanitarios e, polo tanto, vai a ter máis dificultades na produción nos últimos anos que unha vaca máis nova, non? Pois podería contar moitas cousas sobre as medias que se manexan en Galicia e sobre como hai que, cara onde hai que tirar, etcétera, pero non é o meu obxectivo hoxe. Vou a cinguirme máis na parte económica. Xa digo... Perdoa, Óscar. Sí. Agradecer agora a Darío Miranda P, que se acaba de suscribir con Prime. Moitísimas grazas. Que nos pon que grazas polos vosos programas semanais, calquera forma de apoiarlo é un placer, así que moitísimas grazas por esa suscripción. E nada, decir que tes que ir rematando cando poidas, quedan aí 2 minutos, Óscar, así que a ver se podes ir sacando as conclusións. Remato moi breve. Simplemente o que vos quería ensinar, si me podes proxectar a pantalla, vou a poñervos un grafiquiño máis ou menos do que pode costar producir un litro de leite. Poño en porcentaxes para que vexades máis ou menos sobre canto pode producir. Xa vedes que o que comentaba, a alimentación é o factor fundamental, son aproximadamente entre un 65 e un 75%, e o resto son os conceptos que temos na produción. Vale? Simplemente teño que destacar ou teño que insistir en que o gran problema é a alimentación, porque esta alimentación, a maior parte dela, se produce con alimentos que custa moito producilos. Para que vos fagades unha idea, ensilar e producir unha hectárea de millo vale alrededor de entre 1.300 e 1.400 euros por ano, por cada vez que se fai, e unha hectárea de pradeira ven a supoñer uns 900 euros. Isto, evidentemente, repercute na produción e aí tedes o concepto. Teño que dicir que, según os datos que temos, reflectino de dúas maneiras. Teño que, digamos, o modelo lle chamei pastoreo, que sería dependendo máis da superficie propia, que andaríamos alrededor de 22 a 24 céntimos por litro, e o modelo, digamos, intensivo, que sería o das granxas que non teñen tanta superficie ou que non poden dispoñer dela. É importante que fincar o pé nisto, porque que non teñan superficie non quere dicir que escollan ese modelo, sino simplemente que a veces non teñen onde coller a superficie para poder alimentar os animais e teñen que alimentalos comprando os alimentos. E, polo tanto, daría un custo un pouquiño maior, aproximadamente entre 4 e 6 céntimos máis. Xa vos digo, andamos roldando entre os 22 e os 28 céntimos, é o que adoita costar. E xa vos digo, hai unha diferencia moi importante entre o que sería o custo de produción do litro de leite pois nunha zona máis próxima á costa, como pode ser a comarca da Mariña de Lugo, ou unha produción como se pode dar en Chantada, ou en Taboada, ou en Lugo, ou en Vilalba, que sempre vai a supoñer unha diferencia importante. Por último, e con isto remato, estamos empezando a ter problemas de disponibilidade de superficie en algúns concellos, como pode ser, por exemplo, os concellos da comarca do Xallas ou da comarca do Deza, donde xa empeza a haber
algunhas problemas de necesidades de superficie porque xa non hai para onde ir. E aí xa non é un problema de que non exista superficie, o sea, de que este mal repartida a superficie, que o hai, pero tamén empeza a haber algún problema xa de que o volume explotado non dá para manter as granxas que hai na contorna. E ben, este gráfico é un pouco o resumo da miña intervención que ven sendo para que vexades en porcentaxes como máis ou menos se distribúe o custo dun litro de leite. Bueno, genial, non? Sí, moi interesante. Eu iba a decir que eu estou-me empezando a sentir nas intervencións de Óscar no cóctel científico, estou-me empezando a sentir como se estivera dentro do Labranza da TVG, que é un programa que me parece o mellor que fixo esa casa. Estou de acordo. E iso, faime que me interese por algo que normalmente é me alleo máis alá de consumidor, non? Porque como son unha persoa un pouco urbanita, digamos, non estou afeito a falar destas cousas. Repito, máis alá de como me afecta como consumidor. Pero pareceme super interesante e moi necesario coñecer todo isto que nos conta Óscar. Non sei, Iria, ti como ves? Sí, aparte, eu creo que xa estamos nunha xeración que moitos de nós xa non temos ningún tipo de contacto co rural. Quero decir, creo que ata a xeración dos nosos pais posiblemente todo o mundo muxera unha vaca ou bebera leite directamente dunha vaca. Creo que na nosa xeración xa, non digo que todo o mundo, pero creo que xa hai moita xente que non coñece en absoluto este tipo de procesos. E creo que coñecer este tipo de información tamén nos axuda a facer un consumo un pouco máis responsable, no? E a poñer máis en valor o que estamos producindo como país. Claro, totalmente. Eu, como nota, puxenvos aí unha gráfica que é a do pastoreo, pero, bueno, eu tiña unha outra gráfica máis, simplemente o que reflite a variación de datos que vos comentaba antes un pouco sobre a diferencia entre intensivo e extensivo, pero, bueno, que saibades que un só céntimo de diferencia nun prezo estándar dun litro de leite pode supoñer a diferencia entre que unha explotación sexa capaz de obter un rendemento que lle permita vivir a unha familia a unha explotación que non sexa capaz de obter este rendemento. Un só céntimo. Porque, claro, estamos falando de 400, 500 mil litros de leite anuais que supoñen, pois eso, 400 ou 500 mil céntimos, que son a diferenza entre poder sobrevivir ou non. Aquí, por exemplo, está dicindo Bea que ten razón, ¿no? Que sería interesante poder ver cantos produtos de supermercado pagamos só o dobre do custo de producción. Non, é que non é o dobre. É que, en realidade, pagas máis. É dicir, Claro. Eu creo que por aí a pregunta, ¿no? De cantos produtos pagaríamos o dobre? Posiblemente de ningún, ¿no? Ou de moi poucos. Probablemente esteamos Pagaríamos máis do dobre de casi todos. Casi 4 veces máis. Sí. Unha barbaridade. É o habitual. Sí, pero ben, deixámoslo se queredes para outra, pero hai unha explicación para algunhas destas cousas. Non estou de acordo, pero bueno. Queda aí entón como cliffhanger. Pois nada, moi boa noite, Óscar, moitísimas grazas por pasarte por este cóctel científico e quedamos entón para outro. Moi ben. Moitas gracias. Aperta grande. Graciñas a vos, bicos a todos e a todas. Abur. Moi ben, pois nada, continuamos entón, Iria. Moi ben, pois dalle aí. Vale. Agora imos falar con Laura Veiga de Pingando, que, como sabedes, é xornalista e ten ese proxecto de divulgación sobre o ciclo menstrual que se chama Pingando. Así que ímola saudar xa, que anda por aquí. Hola. Hola, Laura. Hola, Hola, Laura. que tal, Laura? Boa noite. Moi ben. Bueno, Pois, que creo tal? que imos continuar un pouco pola senda que nos marcou a dietista realista sobre este cóctel que está sendo un pouco escatolóxico, non? Creo que nos vas falar tamén sobre caca. Sí, a ver, é escatolóxico. Vai un pouco por...
Pero tamén son cousas das que hai que falar. Claro. Bueno, eu, para empezar, a min este tema parece moi interesante. Parece máis interesante que eu comezase a falar disto a raíz de que me preguntaran persoas, porque eu a verdade pensaba que a caca non lle interesaba a tanta xente, pero houbo como unha semana que me empezaron a chegar un montón de mensaxes de persoas que sabían que estaban a nada de menstruar porque notaban cambios na súa caca. E pareceme moi guai que tantas persoas se fixaran nisto, porque para mí iso quere dicir que se están fixando no seu corpo e no autocoñecemento, que é un pouco o que eu intento transmitir. A cuestión é que digamos, a relación que hai entre o ciclo menstrual e o tránsito intestinal funciona bidireccionalmente, é dicir, o tránsito inflúe nas hormonas e as hormonas inflúen no tránsito, que tamén me parece moi guai. Entón, a forma na que o tránsito inflúe nas hormonas é porque os estróxenos que xeramos ao longo de todo o ciclo menstrual non podemos eliminalos directamente. Primeiro temos que desactivalos e logo eliminalos, porque senón volverían a reabsorberse no noso corpo e crean problemas de hiperestroxenismo, que logo iso se traduce en dor menstrual, sangrado abundante e, bueno, diferentes problemas. Entón, os estróxenos primeiro se desactivan no fígado e logo no intestino a través da microbiota, que tamén é superimportante. Entón, é moi importante que manteñamos tanto a saúde do fígado como da microbiota, entre outros motivos, o sea, en xeral xa é importante, pero entre outros motivos, porque se, por exemplo, o fígado desactiva os estróxenos, pero logo a microbiota non funciona correctamente, a microbiota volve a activalos e volven a entrar en circulación. E se o fígado primeiro non os desactiva, a microbiota non ten o poder como para poder desactivalos. Entón, volverían a entrar en circulación outra vez. En outro sentido, as hormonas cambian o noso tránsito intestinal, en concreto, a nosa caca. Porque, bueno, como xa dixo Sandra, é superimportante observar as nosas cacas. Tampouco obsesionarse e estar mirando con lupa, pero está ben, polo menos, saber que funciona correctamente. E a cuestión de por que moitas persoas notan que van menstruar ten que ver coa proxesterona. Esta sería como a hormona dominante na segunda metade do ciclo menstrual. A súa función, bueno, unha das súas funcións é relaxar a musculatura lisa intestinal, que ese acordeón que dicía Sandra, en vez de estarlo encollendo, estirando, está totalmente estirado e sen moverse. Entón, que pasa? O tránsito se ralentiza, cando temos picos máis elevados de proxesterona, entón estamos máis estreñidas. E, cando chega a menstruación, ou un par de días antes, a proxesterona pega unha baixada e volve aos niveis basais. Entón, o primeiro que notamos é iso, que deixamos de estar estreñidas. Pero, ademais, como a menstruación en sí mesma é un proceso inflamatorio fisiolóxico, que non patolóxico. E o caso é que coa inflamación xeramos prostaglandinas, que o que fan é favorecer as contraccións do útero para que todo endometrio se poda ir desprendendo. E, como o noso corpo non son caixiñas pechadas, as prostaglandinas van a afectar igual no intestino que afectan no útero. Entón, pois crean esas contraccións, ese movimento de acordeón, co cal aceleran moitísimo o tránsito intestinal. O estar tan acelerado, primeiro, a auga non se absorbe de todo. E se a iso lle sumamos que neste momento, por diferentes procesos culturais e biolóxicos, adoitamos comer un pouco máis e, sobre todo, alimentos máis ricos en grasas, en azúcares, xa temos como o combo completo. Imos cagar moitísimo máis e máis líquido, que sería pois como tipo 6 ou 7 que ensinou Sandra.
E nada, xa acabo porque quería facelo bastante rápido e non comerlle o tempo a ninguén. De todas formas, quero dicir, está moi guai coñecer estes cambios e os motivos que hai detrás deles, pero tamén hai que ter un pouco de sentido común. Se pasamos unha semana con diarrea, pois igual temos que ir ao médico. Igual. E Seguramente. tamén e tamén é certo que se temos un estado bo de saúde, pois imos notar estes pequenos cambios, pero se xa temos detrás, pois como que comentaba Sandra, do intestino irritable, pois é unha patoloxía que obviamente vai acrecentar todo isto. Quizáis o pasemos algo peor e o mesmo, consultar con profesionais que ao final son os que van contextualizar e individualizar. E nada máis. Moi ben, Laura, pois super interesante tamén. Ademais, foi moi ben fiado este directo hoxe, así como, Sen dúbida. dende varios puntos de vista. Despois Xavi tamén nos explicou como non cagarse de frío, entón está todo como todo encaixa como un puzzle sideral. Cóctel escatolóxico total. Totalmente. Totalmente. Ben, pois, nada, non sei, Iria, se queres engadir algo ou xa despedimos entón a Laura. Non sei se No, había eu creo algo polo chat, algún comentario. Sí, creo que non había así nada en concreto. Creo que todas temos así a experiencia, ¿no? de notar estes cambios. En maior ou menor medida, ¿no? Pero creo que todas Sí, temos a experiencia de notar este tipo de cambios. sí, eu creo que sí. Ademais, eu creo que cando temos esta información, como que inconscientemente xa nos fixamos máis, aínda que é certo que tamén, que isto non o comentei, pero obviamente cada ciclo menstrual é completamente diferente. Entón, dependendo de se estiveches máis estresada, de como comeches, o sedentarismo, todo iso vai cambiar e vai modificar como vayas ao baño. Quero dicir, isto non é matemático. Claro. Sí, como decía antes, ¿no? De que lle decía a Sandra que vamos ao baño con máis información, ¿no? Pois creo que todas as persoas menstruantes tamén ter este tipo de información fai como que as pezas encaixen mellor na túa cabeza. Antes dixen o de que encaixaba todo como un puzzle, un pouco de broma, pero é verdade, ¿no? Que cando É prestas máis verdad, sí, sí, atención sí. é como que vas fiando cousas e dis, vale, pois isto que me pasa non me pasa a min soa e isto que me pasa é por este motivo. Sí, o dos motivos creo que o máis importante, porque como racionalizarlo todo, entender realmente o que está pasando no teu corpo e iso, non pensar que é un castigo. Exacto. Ben, pois moitísimas gracias, Laura. Foi super interesante como sempre. Decir que están por aí no chat xa as redes de Laura, do proxecto Pingando, tanto YouTube, o podcast, podedela seguir en Insta, tamén no Twitter, no TikTok, e unha cousa que recomendamos tamén é que vos fagades Patreon para axudar a que medre o proxecto de Pingando, ademais de que a sigades nas redes e que lle deades like porque é un proxecto moi interesante. E nada, que lle deades aí cartiños a Laura tamén. Moitísimas grazas a vos por convidarme e a toda a xente que o está vendo. Pois moitísimas grazas a ti, Laura, e vémonos no vindeiro Cóctel Científico. Chao. Adiviño. Agur. Bueno, Moi moi ben. ben. Eu que con estes cócteles que son así como máis nas partes máis biolóxicas, eu lembro que escollín psiquiatría un pouco coa idea de estar o máis afastada posible de todo isto, pero que despois cando sabes un pouco máis, daste conta de que está todo moito máis Está interconectado do que te todo parece. relacionado, claro. Entón, nunca podes fuxir. E ao final tampouco queres fuxir, porque dis, pois mira, vamos a asumir Claro. isto como parte da realidade, ¿no? Que nos toca. Pois sí. Sí. Ben, antes de Ben, nada, Iria, de sí. continuar, hai que darlle moitísimas grazas a Né, É que se verdade, que se acaba de suscribir. suscribiu, e ademais se suscribiu cunha confianza tal como a de Punto Gal, que lembramos, tedes aí a Punto Gal, que é o noso patrocinador, se aínda non o facedes, rexistrade o voso dominio, e decir que Né se suscribiu por 6 Por 6 meses meses. de Prime. Sí, é que non o vira. Moitísimas gracias, Né. Isto é Tamén unha teño que confianza pagar. enorme. Sí, nada, obrigadísimas, Né, porque,
Vamos, esta confianza, como digo, é digna do noso apreciado colaborador Puntogal, así que, vamos, con esta confianza facemos aquí directos e cócteles científicos durante, como mínimo, os vindeiros 6 meses. Jo, que guai, moitísimas gracias, Obrigándonos a seguir en activo medio máis, efectivamente. Claro. Ben, moi ben. Jo, pois que guai, hoxe. A verdade é que, aparte de que me está encantando o cóctel porque é temática así como super variada, pero a verdade é que mola moito cando che ofrecen esta confianza. Pois sí. Vale, moi ben, pois seguimos, se vos parece. E agora Veña. o seguinte vai ser Xandro García. Hola, Xandro. Ola, Boa Xandro, noite. tamén coñecido como Que Mar tal? Abaixo. Que tal? Que tal? Boa noite, como estás? Moitísimas grazas por pasarte a este cóctel científico, por aceptar o convite de novo. E nada, contanos aí a ver de que nos vas falar, porque ademais é algo que creo que está bastante relacionado con noso nome, sendo Balea Vermella, que xa anunciamos aí polas redes, que penso que nos vas falar sobre ese mito que hai, non? De chamar baleas asasinas ás candorcas. Efectivamente, vamos a falar un pouco deso e dunhas candorcas que nos están visitando as costas galegas dende o ano pasado, que lle chamanlle as Gladys. As Gladys. Sí. Bueno, paso xa a compartirvos a pantalla, a ver se son Perfecto, moi ben. Non sei por aí polo chat, a xente se coñece, supoño que a xente máis de costa coñecerá estas candorcas das que fala Xandro. Tamén está o golfiño este Manoliño tamén. Eu penso que estes últimos anos houbo bastante interacción con mamíferos mariños nas costas, non, Xandro? Sí, a verdade é que non dá para aburrirse, hai bastantes cousas pola costa. E fai pouco hubo un tiburón branco, tamén por aquí polo norte, que se deixou ver por primeira vez na historia. É o primeiro rexistro que hai dun tiburón blanco en Galiza. Se tiña oído falar del, pero nunca se tiña un rexistro de fe, vamos, que con fotografías e vídeos e todo. E bueno, pois o das candorcas de feito está un poquinho relacionado co tiburón branco. Despois comento por qué. E bueno, eu fixeme esta pregunta esta semana. Son as candorcas baleas asasiñas? E mirando os titulares de prensa que se foron publicando pois o ano pasado e este ano, estes son recientes, son deste último mes, pois segundo ataque de orcas a veleros en 2 días en la costa de Galicia tras un incidente en Ribeira. Nuevo ataque de orcas en Galicia, un velero tiene que ser rescatado en Aguarda. Vuelven los ataques de orcas a Galicia. 2 veleros remolcados con el timón destrozado en 24 horas. Esta a min é a que máis me gusta. Un velero británico sufre un ataque de orcas en Galicia. E a que máis me gusta porque a imaxe non é unha orca, senón que é unha pseudo-orca. Entón, vese que detrás hai información fidedigna, sobre todo falando de ataques, e bueno, deberíamos plantexarnos un pouco por que falamos así destes animais, non? Primeiro, gustaríame falar un pouco sobre que animais son. As orcas chamámoslle baleas, pero son da familia dos golfiños, son delfínidos, son baleas con dentes. Sabedes que así a grandes rasgos hai baleas con dentes e baleas con barbas. As orcas son da familia dos que teñen dentes, da familia dos delfínidos, son os máis grandes da familia dos delfínidos e poden chegar a pesar pois 9.000 kilos, unha cousa así. E un individuo adulto pois ten como 6-7 metros. Que, bueno, se te atopas un día un animal destos no mar, pois, normal que teñas un pouco de medo, non? Sí. Vai pasar un pouco como que decía por aí ao principio Xavi, co tema dos xabarils e demais, pois no mar penso que o mesmo, non? Este tipo de candorcas mellor non achegarse moito.
Sí, Polo sí, menos, mellor se non es un especialista, vamos, se non es unha persoa que as está estudando. Claro, eu nunca me atopei con un animal destos, pero ten que dar un poquinho de medo, porque aparte, vendo os vídeos como se moven, a capacidade que teñen para nadar e aparecer por un lado, desaparecer, ten que dar un poquinho de medo, porque ademais é que, claro, nos somos animais terrestres. Como di Xurxo Souto, somos homes terrestres, e despois están os homes mariños, non, que viven no mar. Nos, de momento, somos terrestres. E bueno, entón, estos bichos son bichos grandes, claro, normal que impresionen. E as que saen nas fotos, as que nos visitan, as Gladys, a familia esta das Gladys, forman parte dunha poboación que vive no Estreito de Gibraltar. É unha poboación moi pequena que se supón que está emparentada con outra que vive nas costas africanas, coa que ten algún contacto, pero pouco contacto. E entón, ao ser unha poboación tan reducida, dentro do ano 2019 está considerada como en perigo crítico de desaparecer esta poboación. E ademais, dáse outra circunstancia, que se alimentan basicamente de atún, e principalmente de atún vermello. O atún vermello, sabredes que é un animal que está en perigo de extinción, pero, sin embargo, é un animal que se explota comercialmente. Entón, bueno, é un pouco curioso, un animal, non, que está a piques de desaparecer en todo o mundo e que se siga pescando. E estes animais, as orcas, alimentanse deste animal que está tamén en perigo de extinción. Co cal, bueno, vemos que pois é lógico que estén en perigo crítico, non? Que os nomearan en perigo crítico. E agora a pregunta do millón, non? Por que interaccionan cos barcos? Son realmente ataques isto que acontece? E, bueno, eso é un poquinho difícil de decir porque non, claro, é difícil de saber o que lle pasa ás orcas cando nós non estamos mirando, non? Claro. Pero os ataques se comezaron en maio de 2020 e o primeiro dos ataques foi digo ataques sarcásticamente, obviamente non son ataques, non? Técnicamente dinse interaccións. As orcas acheganse a un barco e interaccionan con ese barco. Claro. O primeiro deles foi en maio de 2020, no Estreito de Gibraltar. E non se sabe exactamente o que pasou, pero sí que se sabe que estas orcas resultaron danadas. De feito, teño por aquí outra imaxe. Un segundo. Teño outra imaxe onde se ven aquí están, os danos que sufriron varias destas orcas desta familia das Gladys. Entón, sábese que houbo unha interacción con un barco e sábese que as Gladys resultaron danadas. Entón, pode ser que a maladversión que teñen contra os barcos veña desa primeira interacción. E, ademais, este grupo está formado por animais que son xóvenes, que están na pubertade. E entón, bueno, pois xa sabemos como somos nós cando estamos na pubertade tamén, non? Que xogamos a ver quen é o máis gallito, non? A ver quen se achega máis. Entón, tamén pode haber parte diso, non? De que hubo unha experiencia negativa con algún dos barcos e agora, pois mira, vamos a ver quen a fai máis gorda, non? De todas nós. E claro, o tema é que realmente a situación do ano pasado, do verán do ano pasado sobre todo, e deste ano é algo completamente anormal. Nunca houbo un grupo de cetáceos que interaccionaron con tantos barcos. E algo que superou incluso as autoridades, que non sabían moi ben como reaccionar. E aquí tiña unha captura de un aviso a navegantes dos ASEMAR, do Servicio de Salvamento Marítimo, avisando de que pode haber interaccións con orcas nas Rías Baixas, non? Que iso é algo inaudito, que o sistema de avisos a navegantes avisen de que hai uns bichos mariños que están rompendo os timóns e tocando os barcos por abaixo.
E bueno, teño que decir que hai un grupo destes animais que prefiren interaccionar con veleiros de hasta 15 metros, se achegan a eles e normalmente tocan na pá do timón e acaban moitas veces por rompela, que por eso son considerados ataques, non? E claro, outro día comentando isto, decíame, e como saben que é un veleiro, non? Claro, o casco dos veleiros é moi diferente ao das lanchas motoras porque normalmente teñen unha orza moi larga para baixo que lles dá estabilidade e as pás do timón vense na popa e claro, cando estás navegando vas movendo a pá do timón todo o rato. E hai outro grupo que non interacciona con veleiros, sino con outras embarcacións máis pequenas. E bueno, levan o ano pasado... Por que motivo lles atrae, digamos, os veleiros? Por que teñen esa fixación cos veleiros? Ese é o que non se sabe. É posible que esa primeira interacción fose con un veleiro. E entón, a partir de esa... Asimilaron que... Claro, a parte sumerxida do casco dos veleiros é moi reconocible por eso, porque ten unha orza que sae para baixo moi chamativa. Claro. Entón, pode ser que un veleiro pasase moi cerca delas e as golpease, por exemplo, e dende esa, pois decidisen, pois eso, que llas van a devolver ou que polo menos van a cercionarse de que non as volvan a pasar por riba. E bueno, e levan o ano pasado registráronse 45 interaccións entre xulio e novembro do ano pasado. E este mes van como unhas 10, solo este mes en Galicia e tamén nas costas de Portugal e no Estreito de Gibraltar. Porque, bueno, os animales as orcas viven no Estreito de Gibraltar e supónse que abandonan o estreito seguindo as súas presas, seguindo os atúns, pero non se sabe moi ben cara a onde van. Hai unha poboación de orcas que está no norte de Europa, pola zona de Escandinavia, ou Escocia e toda esta zona norte de Europa, pero sábese que por ali estas non as viron, co cual salen do estreito e non se sabe moi ben onde rematan. E a lógica di que deberían sair coas súas presas e, por exemplo, seguir os bonitos durante a costeira, que por Galicia pasa pois entre a primavera e o verán, pero non están seguindo estes patróns e estas gladis fan máis ben o que lles apetece e agora pois volven a estar pola nosa costa. Seguramente buscando comida, claro, pero non siguen, digamos, os patróns teóricos que supoñemos que deberían facer, non? Pois temos que ir rematando cando poidas, Xandro, queda moi pouco tempo. Vale, a maioría desta información que vos estou poñendo aquí está nunha web que se chama Orca Ibérica, na que se xuntáronse varios investigadores e institucións que saben de cetáceos para estudar que acontecía con estas orcas, porque era algo bastante raro e chamativo en todo o mundo. E unha das cousas que fan é estes mapiñas que vedes aquí de perigo de interacción con orcas, non? E bueno, animos a visitar esta página orcaibérica.org, que é onde se queda a maioría da información que vos estou dicindo aquí. Que facer se nos atopamos con unha orca? Pois o mellor é parar o barco, ou parar o motor ou baixar as velas se estamos navegando e intentar non mover o timón para non chamar a atención, dar ao maior distancia posible de respeto, xa velas dende lonxe, e intentar interaccionar. Se te quedas quieto, os animais é casi seguro que non lle chames a atención e non veñan a molestar ou non veñan a investigar que é o que faz. E xa para ir rematando, quería recordar que os cetáceos están protegidos por lei. O espacio móvil no que se moven é como un cilindro de 500 metros de distancia ao animal e 60 por debaixo da auga e 500 por enriba das súas cabezas, no que hai que estar restringidamente, no que só te poderías acercar pois para investigar
ou se pasan ao teu redor, non achegarte directamente hacia eles. E, por suposto, non perseguilos, non bañarse con eles, non tirarlles nada, evitar dividir o grupo, e etc. Non cousas máis ou menos lóxicas, non? Para non molestalos. E a min gustaríame que algún día se dese esta circunstancia, que se publicase un titular no que os regatistas de calquer náutico do mundo fixeran un homenaxe ás orcas ou a outros cetáceos, por exemplo, pintando os seus barcos de branco e negro. Non ver os animais como uns inimigos, como algo que nos atemoriza, sino maravillarnos de como se moven, de como nadan e do bonitos que son. Sen dúbida. Entón, nada máis, moitas gracias por convidarme e por darme estes minutiños para falar. Moitísimas grazas a ti, Xandro. Sempre un placer falar contigo e máis destes temas que, ademais, nos interesan especialmente cando falamos de cetáceos, verdade, Iria? Sí, ademais que no caso das orcas, o bonitos que son, o impresionantes que son e o intelixentes. Porque cando falas de que hai diversos grupos que se comportan de forma diferente, estamos falando de algo moi próximo a unha certa cultura, vamos a decir, dun xeito moi incipiente, ¿no? Pero sí que hai grupos diferentes que teñen hábitos ou formas de comportarse diferentes. Sí, e hai xente que fala deso, de cultura, porque incluso din que os sons que emiten unha poboación non son iguales aos de outra poboación, entón sí, pode ser que estemos falando de cultura. Super interesante. Ben, pois, de novo, moitísimas grazas, Xandro. Xa decían por aí tamén polo chat que é moi interesante. Decía Gonzo Mordo tamén que fermosa iniciativa, entendo que o de pintar os barcos coas cores das candorcas, así que nada, dende aquí sumámonos tamén a animar a xente a que faga e a ter esa relación cos mamíferos mariños e que podamos convivir todos nas nosas costas. E nada, convidámoste de novo a quedar para o vindeiro cóctel científico e moitísimas grazas por esta genial exposición que nos fixeches hoxe. Moitas gracias a vos. Te lo guiño. Veña, boa noite, agur. Moi ben, pois haberá que tomarlle entón a rincadeira, non? A rincadeira, non? Decía Andrea por aí, non? Andrea, que vai intervir agora, decía que hai un capítulo moi chulo de Catástrofe Violeta sobre as candorcas, que está aí polo chat, así que eu creo que non me soa, ademais, son seguidor dese podcast, pero non recordo ese episodio, pero bueno, se o recomenda Andrea, pois hai que escoitalo. Sí, corrixo por aquí, Catástrofe Ultravioleta. Ultravioleta, eso, perdón, certo. Bueno, dámoslle xa paso, non, Javi, que está por aí. Sí. Imos falar entón, xa que apareceu agora polo chat, con Andrea Muras de Ciencia Miúda. Hola, Andrea, que tal? Boa noite. Hola, boa noite. Que tal, Andrea? Moi ben, aquí. Benvida de novo a este cóctel científico. Moitísimas grazas por querer participar de novo. Imos xa contigo porque sabemos que tes unha xenda moi apretada e ves dun día xa de moita divulgación, ademais, digamos que neste cóctel ves tomarlle a rincadeira total, a última de ir para casa xa, deitarnos, porque sabemos que xa ves de outro evento de divulgación. Entón, moitísimas grazas de novo por agardar a esta última hora do cóctel científico. Bueno, moitas gracias a vos polo convite, porque sempre é un placer escoitarvos e escoitar a xente que traedes, que a verdade é unha maravilla. Iso dámosche razón, temos moita sorte de contar con todas as divulgadoras que vides a este espazo. E nada, contanos entón de que nos vas falar hoxe, que coido que vas continuar un pouco o que comentaches no anterior cóctel científico, non? Sobre a comunicación bacteriana. Sí, no outro cóctel científico deixeivos así un pouco con eso de continuará como nas películas ou nas series que está moi de moda eso de deixar así a xente coa incertidume e tal. Entonces eu pois vou a facer como molan as bacterias parte 2, digamos.
Entón, por se a xente non viu a outra parte da charla das miñas bacterias, pois, bueno, as bacterias son capaces de comunicarse entre elas mediante un proceso de comunicación que ten un nome un pouco raro, que se chama quorum sensing. Tamén se pode dicir percepción de quórum, que é o nome axeitado en teoría en galego, aínda que a mí soame un pouco áspero o termo de percepción de quórum. Pero, bueno, se queremos ser correctos no uso do galego, pois diríase así. Entón, este é un sistema de comunicación que vai depender da cantidade de bacterias que haxa nese sistema, de forma que se hai moitas bacterias vivindo xuntiñas, pois o sistema de comunicación, digamos, está activado, e se hai poucas bacterias, pois o sistema está desactivado. De forma que cando as bacterias se comunican entre elas, o que fan é, dunha forma coordinada, pois activan uns xenes ou poden desactivalos. Estes xenes normalmente son importantísimos para as bacterias, xa que van a controlar pois funcións fisiolóxicas moi importantes, é dicir, funcións que llevan a ser moi beneficiosas para esa comunidade bacteriana. Este tipo de comportamentos serían xa uns comportamentos sociais que chaman moito a atención dos científicos, porque, en teoría, as bacterias son uns seres sinxelos e unicelulares. Entonces, hai moita xente que ten a teoría de que isto do quorum sensing pois sería como un paso evolutivo dende os seres unicelulares aos pluricelulares, que a min, a verdade, pareceme como super curioso, que sería como un paso intermedio entre ser pequenas celuliñas e ser un chisquiño máis. A ciencia que estudia isto dentro da microbioloxía incluso chamase sociomicrobioloxía, que a min pareceme un termo super chulo. A ti a que te dedicas? Eu son sociomicrobiólogo. Sociólogo de bacterias. Sí. Bueno, estes xenes normalmente que se coordinan co quorum sensing, é dicir, que se activan ou se desactivan dependendo de se hai moitas bacterias vivindo en grupo, pois normalmente existen milleiros de tipos de xenes descritos, pero a maioría deles están relacionados con procesos relacionados con patoloxías, é dicir, con enfermedades. Hai xenes que producen, hai xenes de virulencia, é dicir, que están directamente relacionados con infeccións. Logo hai xenes tamén que son de resistencia a antibióticos. Por exemplo, hai algúns xenes que se activan co quorum sensing que o que fan é, cando o antibiótico entra dentro da bacteria, pois estes xenes teñen unhas bombas que expulsan os xenes para fora. Entón, claro, se o antibiótico non queda dentro da bacteria, pois non vai a ter efecto. E claro, iso hoxe en día é importantísimo co problema que temos das superbacterias e a resistencia a antibióticos, porque supoño que iría xa estará de volta e media deste problema que teñen no hospital, porque claro, eso de non poder, de empezar a ter problemas para tratar as infeccións hoxe en día é tremendo. Sí, eu non está directamente relacionada con miña especialidade, pero bueno, sí que está vendo problemas serios e incluso está falando xa de que esta pode ser a próxima pandemia, non? Que sí, non é que imagínate o coronavirus, senón unha dificultade seria para tratar determinadas bacterias pola resistencia antibiótica. É que xa eso, o sea, o problema da resistencia a antibióticos xa non só afectaría as infeccións, digamos, as gordas, estas que che fan ingresar no hospital, senón que imagínate, ti non te poderías operar, porque se operas xa estás en un alto risco de coller unha infección. Entón, imagínate, non operacións, non transplantes, bueno, sería totalmente unha locura vivir nun mundo así. Entonces, pois, coñecer o quorum sensing, se está relacionado con un tipo de resistencia, pois tamén é super importante. Tamén outra cousa que fai o quorum sensing é controlar a capacidade que teñen as bacterias de pegarse ás cousas, que parece unha chorrada, pero as bacterias a veces péganse ás cousas e empezan a facer como unha película, unha biopelícula que se chama así en científico. E estas bacterias, cando viven nas biopelículas, é como se vivisen nun castelo ou nunha fortaleza, viven moito máis protegidas que se andan a vivir elas por aí flotando. De xeito que calcúlase que as bacterias, cando viven nestas fortalezas,
pois para matalas necesitas ata 1000 veces máis de antibiótico que vivindo elas solas, o que tamén volvenos o problema da resistencia aos antibióticos. Entonces, a min, bueno, xa sabedes que normalmente cando fas ciencia básica sempre tes o problema de e isto para que vale? Porque ao final estudiar o quorum sensing, que é o que facía eu no laboratorio, era ciencia básica. En plan, como se comunican as bacterias, con que moléculas, pero bueno, aplicacións en principio non había. Pero sempre che preguntan, isto para que vale, isto para que vale? Bueno, pois a ciencia básica, máis tarde ou máis temprano, ao final sempre lle acabas atopando unha aplicación no mesmo eido ou noutro. Entón, hoxe sábese que que hai animais, hai plantas, tamén as persoas, pois temos a capacidade de interferir con esta comunicación das bacterias. É dicir, somos capaces de bloquear a comunicación e, polo tanto, pois podemos impedir que activen estes xenes de virulencia ou que activen os xenes de formación de biopelículas. E como somos capaces de volver as bacterias, digamos, podemos volverlas xordas ou podemos volverlas mudas. É dicir, podemos facer que non produzan esas moléculas coas que se comunican ou o que podemos facer é volverlas xordas, é dicir, inactivando o seu interruptor. Se inactivamos o interruptor que debería percibir a molécula, pois a bacteria non sabe que está acompañada, digamos, entonces pois xa non activaría eses xenes. E como se inactiva este interruptor? Pois existen uns tipos de moléculas antagonistas, é dicir, son moléculas moi parecidas ás moléculas sinais do quorum sensing, pero son moi parecidas o suficiente para unirse ao receptor, pero o suficientemente diferente para que non o activen. Nas plantas hai moitísimos inhibidores de quorum sensing. Por exemplo, o allo ten propiedades antibacterianas, pero tamén é un inhibidor do quorum sensing. Por exemplo, hai moitas... Cando se decían o de comer allo e tal, tiña unha certa base real. Sí, hai moitas tradicións dese estilo que agora coa ciencia pois vese que tiñan un sentido, pero que era por algo, non era maxia potaxia desta que... Pero bueno, que eses consellos tradicionais pois teñen moitísima ciencia detrás. Estaría moi guai facer como unha serie de posts ou algo de a ciencia detrás dos consellos das tradicións. Sí. Estaría moi guai. Queda aí para futuros seccións de Balea Vermella. Sí. Pois moitísimas grazas, Andrea. Non sei se queres engadir algo máis, senón non che molestamos, que sabemos que... Sí, que é unha semana longa. Nada, comentarvos que o que os acabo de contar é así un pouco abstracto, en plan, si isto vale para isto, pero realmente vale para algo, non vale para nada. Pois ben, isto ten aplicacións en agricultura, ten aplicacións en acuicultura, ten aplicacións na industria marítima, porque normalmente Xandro seguro que sabe que cando de pasar tanto tempo na auga, os cascos dos barcos formase unha biopelícula e desa biopelícula péganse os mexilóns, as algas e todo isto. Vale, pois se ti xa cortas de raíz a biopelícula, pois xa non vas a ter todo ese problema. Tamén, por exemplo, a placa dental tamén é unha biopelícula, entonces, pois, se cortas a comunicación das bacterias, pois o máis probable é que reduzas a placa dental. De feito, creo que Colgate ten unha patente relacionada con isto da inhibición da comunicación das bacterias. Que interesante. Non sabía. En plan, que sí, que é unha ciencia que parece que se está aplicando, vamos. Sí, sen dúbida. Non que se vai aplicar no futuro, senón que se ten aplicacións actualmente. Moi ben, pois moi interesante, como sempre. Ademais, pechamos ese círculo con todo o que acaba de decir agora Andrea, e facemos un cóctel totalmente redondo e completísimo. E nada, moitísimas grazas de novo, Andrea, por estar hoxe connosco, por pechar este cóctel científico.
e emplazamoste a volver no vindeiro cóctel e estaremos, tanto Iria como a min, encantadísimos de volver falar contigo porque sempre é moi interesante. Están por aí as redes de Andrea, de Ciencia Miúda, seguide nas redes, que todo o que comenta tamén está moi chulo e sempre ten información moi interesante. E nada, non sei, Iria, se queres engadirte algo máis. Nada, darlle especiais gracias, Andrea, porque sabemos que os estaba particularmente cansa e que foi un día longo e aínda estamos a xoves e que xa non son horas, o sea que A bo fe. hoxe gracias especiais. Moitas gracias a vos polo convite e, bueno, desexando a próxima, entón. Pois sí, queda entón para o vindeiro cóctel. Pois nada, Moi ben. moitísimas grazas e boa noite, Andrea. Ata Boa logo. noite. Abur. Bye.